Mis pais emigraron a Venezuela por razones económicas. A mi nai pudo volver, falleció aquí, está enterrado aquí, que fue o seu sono siempre regresar a su tierra como boa galega. Chamo-me Marisol Babarro Calviño, soy de Caracas, Venezuela. Miña nai nos enseñou a amar a Galicia, non? E a vivila, especialmente Ourense. Pois o galego aprendiño porque é a miña lengua materna. Miña nai sempre nos falou en galego. Eu creo que a palabra que define o galego a nivel mundial é a morriña. Define a todos os galegos esa necesidade que ten o galego, que sufre o galego por voltar á súa terra sempre, non importa cando e como, pero sempre va a querer voltar á súa terra, non? Pero é moi gracioso porque inclusive as persoas que han salido de Galicia como emigrantes, as escoitas co discurso antimigratorio. Non entendo que pasa. Hai un cortocircuito na transmisión de non sei que, da televisión, dos medios de comunicación, porque tú vienes a España pensando que eres español, pero cando chegas aquí non eres español. E cando estás alá tampouco eres venezolano. É como que non eres ni de aquí ni de alá, non, de ningún lado. O pobo venezolano é un pobo moi alegre, non? Derrumbouse a casa e tú dices, tranquilo, chamo, palante. O sea, sempre palante. Somos esperanzados, sempre hai unha actitud de esperanza. En cambio, cando chegamos aquí, e eso afecta moitísimo o carácter e deprímenos. Como estáis? E a lo mejor acaba de tocarlle a lotería a señora. E dixo, oh, mar, pero non te tocou a lotería. Sí, pero a lotería tocoume, pero vaise en nada, vaise. Eu nacín en Venezuela e son venezolana. Vai. E teño dereito, por ser filla de españoles, a un pasaporte español. Entonces eu teño un privilexio sobre outro tipo de persoas, que son as persoas que teñen que deixarse explotar para poder chegar a Europa. Non creo nas fronteiras, creo que o mundo se é globalizado para as actividades económicas, tamén ten que ser globalizado para a libre circulación.